moi bo día, Alma. Hola, bos días, Belén. Un placer que estés aquí connosco. Encantada tamén. Ti vas a ser a responsable do apartado de extensión universitaria. E hai que ter en conta que na universidade pois non só temos aulas, planes de estudio, sino que temos que vivir unha experiencia, non? O que é a experiencia universitaria. Probablemente todos recordemos a nosa experiencia universitaria, incluso pois temos amigos de toda a vida, non? Da carreira, non? Que quedan para sempre. Entón, esa parte temos tamén que enriquecela, non? Porque son, sobre todo, pois, as actividades culturais, a relación ca sociedade, a relación co entorno en xeral de toda a rexión e de toda a provincia, non? Entón, nese sentido, pois, de todo o que son as actividades deportivas van depender un pouco da túa vicerreitoría, tamén que todas as persoas poidan participar desa vida cultural e desa vida social da universidade, sin que ninguén quede excluído, que sexa unha universidade moito máis inclusiva e moito máis atractiva para todo o mundo. De feito, pois agora mesmo hai un proxecto de voluntariado que está en marcha para que as persoas que teñen necesidades especiais poidan detectar onde hai pois, barreiras físicas ou onde hai algún impedimento, non? Que lles impida acceder a determinados ambientes. Cal vai ser un pouco aí o teu papel nese aspecto? Efectivamente, eu estou convencida desa importancia da universidade como xeradora de actividades que impacten na sociedade que nos rodea. En particular, por exemplo, o que comentabas do tema de deportes é fundamental. Os nosos estudiantes e tamén os nosos profesores e os nosos pais teñen que responder a máxima célebre de mens sana in corpore sano, non? Efectivamente. Entonces, temos que reforzar estos aspectos. Somos conscientes de que hai certas limitacións, que temos infraestructuras a mellorar. Dentro das nosas necesidades orzamentarias, penso, e creo que ti estarás completamente de acordo, que temos que actuar aí para realmente facilitar que o benestar de todos os nosos dos integrantes da comunidade Sí, universitaria. tamén temos que reforzar esa pedagogía, non? De que o deporte é saúde e representa o benestar das persoas, non? Efectivamente. Eu creo que iso xa se leva feito tamén moito traballo, non só desde a universidade, senón desde moitos ámbitos, e iso é fundamental. E continuando con esa idea de benestar e de axustarnos ás necesidades de todos, creo que tamén unha cousa fundamental no campo do benestar da sociedade é que atendamos as diversas necesidades das persoas que están con nós, non? Efectivamente, que ninguén se sienta excluído, non? E que Exacto, todos poidan ser partícipes desas actividades culturais, sociais. Exacto, que integremos totalmente, que todo o que queira facer cousas poda facelas e nos esteamos atentos ás facilidades ou ás dificultades que teñen para facilitarlles esa integración. Eu penso que se leva feito un bo traballo nese sentido, pero desde logo non se pode parar, é algo que é E hai que fundamental. seguir Exacto. reforzando, independentemente da idade, non? Porque outro dos aspectos que ti vas a levar é o tema do programa de maiores, o PUM, o Bueno, famoso PUM. eu teño que confesar que son unha enamorada do PUM. Sou profesora do PUM desde o comezo, bueno, máis de 20 anos levamos xa co programa de maiores na universidade. Sempre lles digo aos meus alumnos do PUM que aprendo moito máis deles do que eu lles podo ensinar. Son xente pois moi dinámica, con moita capacidade de facer actividades e que son un baluarte, son algo fundamental na nosa universidade. A ver, eles aportan moitísimo tamén, aportan a súa experiencia vital á universidade e incluso tamén ter nas aulas, non? Esa experiencia interxeracional é tamén enriquecedora para o noso estudantado habitual, non? Para o noso estudantado máis xove. Desde logo, o que eu recibo dos estudiantes novos que teñen compartido aulas con xente maior é un cariño hacia eles e tamén un agradecemento importante. Por qué? Porque lles dan unha visión da vida que eles non teñen. Lles dan unha visión da formación que reciben que lles fai valorar dunha maneira completamente diferente as actividades que fan na universidade. E, ademais, para as persoas maiores tamén é
é super importante, porque tamén contribúe de forma moi significativa ao seu benestar, porque se ven capaces Están activos, non? están E activos, manter pero que esa ademais actividade física e mental tamén, non? exacto. É moi E ademais importante ao son longo da vida. capaces de facer as mesmas actividades que os novos. Eles axudan. Entonces, a súa autoestima crece moitísimo. Moitísimo. Entonces, de verdade que é unha situación maravillosa ser profesora e ter o PUN integrado. E creo que tamén o programa ten unhas características un pouco especiais que fan que os teñamos que considerar máis unha actividade diferente de outro tipo de actividades de formación ao longo da vida. Sí, bueno, a ver, encaixa un pouco ca idea de universidade de xerar coñecemento, ese coñecemento non acaba nunca, e nós estamos sempre aprendendo como profesores tamén, non? E practicar ese coñecemento ao longo de toda a vida, pero ademais tamén permite que esas persoas poidan estar integradas, o que decías ti, ou aumentar a súa autoestima, non? E que manteñan o seu cerebro activo, e incluso tamén que poidan participar noutras actividades, non? Esas actividades de lecer, esas actividades que mencionábamos antes. Temos tamén que reforzar algunhas cousas que nos piden desde o estudantado do PUN nas diversas xuntanzas que tivemos con eles, non? Eles queren facer estadías Erasmus, queren facer investigación, queren participar nas actividades de extensión cultural, non? Tamén. Efectivamente, todo ven desa idea, desa gran dinamismo que teñen, que realmente o que están dispoñibles para eles mesmos, para as súas actividades, pero tamén para a universidade. Fan propostas moi interesantes en canto a posibles actividades académicas, actividades culturais, teñen moitísima capacidade para organizar cousas, non só para eles, senón que incluso poñen un pouco o servicio de todos os alumnos. Nos fixemos, por exemplo, o ano pasado, en colaboración coa Unidade de Cultura Científica, se fixo un paseo interxeracional para ver a fauna do río Miño e demais en Ourense, e foi unha experiencia moi enriquecedora, porque o alumnado aprendeu cousas que non coñecía de como se traballaba en tempos anteriores, pois, por exemplo, nesas beiras do Miño e demais, e ao tempo tiñamos estudiantes de medio ambiente que lles explicaban sobre a fauna e a flora que estaba no río. E realmente se fixo un resultado, unha convivencia que foi moi positiva e que reforza máis esa idea, non? De non podemos ver o alumnado do PUM como algo que non aporta. O contrario. Non, ao contrario, aporta moitísimo. Exacto, casi o consideraría un pilar ben pilar aproveitado, fundamental. cuestións como incluso a orientación profesional aos alumnos, o que coñezan outras posibilidades de traballo que ao millor non están tan claras, ello as pode contar unha persoa que traballou neso. Sí, además hai unha variedade de persoas, desde persoas que fixeron outras carreiras, algunhas que non, pero que sempre aportan tamén o seu coñecemento, o seu punto de vista e a madurez, non, da vida, non? Exacto, un enfoque diferente. Historias da vida que poiden aportar a xente xoven e manter esa relación, non, entre xeracións é algo moi importante, e á vez un pouco manter unha universidade moitísimo máis dinámica, máis áxil e máis aberta, e posiblemente esta xente está moi disposta a colaborar á hora de organizar este tipo de actividades, e poden ser para nós uns embaixadores, non, dese coñecemento e dese traspaso á sociedade do que facemos na universidade. Non houben nunca a ninguén que falara tan ben da nosa universidade como os maiores. Eles están contentos, pero que realmente teñen moito que aportar. Pois eu espero que sigan falando non só ben, sino moito mellor, porque nós coidamos das persoas, porque somos a Universidade das Persoas. Moitísimas grazas, Alma. Un placer falar contigo. Gracias, Belén.